Esta experiencia persoal que nos confía John Adams sería o xerme que daría lugar a un ruido extraño e sagrado, o seu longo ciclo para cuarteto de percusión. 6 pezas que recorreremos hoxe na súa totalidade para experienciar a violencia esmagadora da natureza. Unha violencia ao mesmo tempo aterradora e reconfortante, transpersoal e purificadora. Unha experiencia dominada por o indiscutible poder do ruido. 2. Porque, como sinala o filósofo Jacques Attali, nada esencial ocorre na ausencia do ruido. Na maioría das culturas, o tema do ruido está na orixe da idea religiosa. A música, pois, constitúe unha comunicación con este ruido primordial e ameazante, a oración. Lembren agora as cerimonias con tambores, cantos e bailes que durante toda a noite celebran os povos esquimós Inupiat e Yupik. John Adams asistiu a este rito que logra alterar a conciencia dos participantes e quedou completamente afectado. 3. As obras que conforman o ciclo Un ruido extraño e sagrado funcionan non tanto como composicións ou pezas musicais, senón máis ben como lugares. Lugares para escoltar, lugares para transitar, lugares nos que experimentar o ruido a través de singulares combinacións de instrumentos de percusión. A nosa versión esta noite acentúa este aspecto situando os diferentes orgánicos en distintos puntos da sala. 2 caixas e 2 tambores. 4 tamtanes. 6 toms e 4 bombos. 4 bocinas. 4 marimbas, vibráfonos e liras. E novamente 2 caixas e 2 tambores. 4. Números, números, números. Para construir a estrutura de cada unha das pezas do ciclo, John Adams segue o mesmo procedimento. Escolle un motivo moi simple e o replica infinitamente a todas as escalas posibles, seguindo un modelo matemático diferente en cada caso. As denominadas fractais lineais autosemellantes que tamén podemos atopar en moitos fenómenos naturais ou na teoría do caos. O provocando, a alfombra de Sierpinski, a esponxa de Mengele. 5. E por último, rende homenaxe a grandes mestres da música americana. James Taylor, con Luna Carroll, Peter Gabriel, Edgar Varese, Alvin Lucier, Morton Feldman. 6. Música forte, moi forte, que zumba os tímpanos, que resona na caixa torácica e que mergulla o pinte na abrumadora presenza física de son. Música de extraordinarias exixencias para os intérpretes, pois precisa dunha concentración e intensidade inquebrantable durante un período moi longo de tempo. Un atletismo sostido e vigoroso, e ás veces a intensidade tranquila e a calma lenta do yoga ou o tai chi. 7. Apaguen os seus móviles, acomódense. Garden silencio, respiren fondo. Vai dar comezo un ritual que procura unha experiencia compartida de trascendencia. 8. 9. 10.